Boiro xa está listo para vivir unha nova edición das súas festas do verán. Novelouro, Ortiga, a París de Noia ou a Panorama son algúns dos pratos fortes presentados no cartel deste ano. O Concello de Boiro vén de presentar o seu programa das Festas do Verán 2026, o cal combinará actuacións de orquestras, tributos, grupos locais e propostas tradicionais en distintos espazos do municipio. Como sempre, antes de nada, decir que as festas están pensadas para todos os públicos, feitas con moitísimo cariño, tanto dende o Departamento de Cultura como o equipo de goberno, intentamos chegar a todo o mundo e que todo o mundo pase unha festa. Pero o máis importante da festa non só son as actividades, as orquestas, sino é a xente. A xente é a que fai a festa, os veciños e as veciñas de Boiro, a xente que ven familiares que están fora traballando ou estudiando que veñen a propósito para disfrutar das festas e, como non, todos os turistas que nos acompañan e que veñen ano tras ano a disfrutar tamén das festas de Boiro. As festas arrincarán o venres 3 de xullo co pregón adicado este ano ao comercio tradicional boirense e coa música repartida entre a Praza de Galicia, o Parque da Cachada e o Centro Social. Haberá charangas, orquestras e sesións nocturnas para a mocidade. Este ano pensamos no pregón adicarllo a aqueles comercios que levan moitísimos anos abertos no noso concello e que todavía intentaron ou siguen intentando estar abertos, que é moi importante porque sabemos que os gigantes se comen aos pequenos e nós queremos de algunha maneira facerlle un pequeno homenaxe a algúns deses que todavía siguen en pé. Durante a fin de semana destacarán a Festa da Malla, o concerto de Ortiga e os bailes tradicionais e tributos, ademais do gran espectáculo piromusical na praia de Barraña o domingo pola noite. Como non, ese plato fuerte ao que veñen miles e miles de persoas que son os fogos de artificio á final da Avellaneda, na praia de Barraña, eses grandes fogos que nós intentamos cada ano superarnos, que nos vai costando xa un pouquiño cada ano, e terémolos a partir das 12 da noite. Esperamos ali a todo o mundo, temos unha sorpresa piromusical e con unha actuación de bailarinas, como sempre, así que intentamos facer, e creo que ese día é un plato fuerte, onde as familias disfrutan moitísimo. A programación continuará ata o mércores 8 cunha ampla oferta diaria de actuacións, dende alboradas e cantos de taberna ata orquestras como a París de Noia, Gran Parada ou a Panorama. O miércoles temos unha diferencia, un plato fuerte, moi fuerte, algo que é novedoso, que non fixemos nunca, e é para a Praza do Concello ter 3 orquestas. Empezaremos cos satélites, esa orquesta máis de baile, máis para xente, un público un pouco máis adulto, e teremos despois a Panorama e a América de Vigo. Todo isto na Praza do Concello creo que é unha aposta grande a que nos arriscamos a traer. Tamén se poderá desfrutar do concerto de Novelouro, un dos artistas máis destacados da comarca. Vamos a ter unha estrella que está ahora mismo despuntando por todo o alto, como é Novelouro, e o cambiamos para o parking da Mancomunidade. Cambiaremos a Novelouro da Praza da Terceira Idade para ali, porque creemos que o espacio é moitísimo máis aberto, moitísimo máis grande, e como este rapaz, este rapeiro que está despegando e está atraendo a tanto público, queremos que todo o mundo poda acercarse a velo. Creemos que tamén é unha ubicación maravillosa e levaremos a Novelouro para a Praza da Mancomunidade a partir das 11 da noite. Dende o goberno local sinalan que o obxectivo é ofrecer un programa para todos os gustos e idades, mentres que o alcalde anima a veciñanza e visitantes a gozar destas festas. Dende aquí, invitar os veciños e as veciñas de Boiro a que disfruten destas festas, tamén a todos os veciños e veciñas de todo o Barbanza, porque son as primeiras grandes festas que temos na comarca e, a verdade é que seguimos con actividades que engloban propostas tradicionais, tamén englobamos tributos,
tamén, como sempre, grandes orquestas, e, bueno, e a verdade tamén actividades para que a mocidade poda disfrutar destas festas tamén pois con varios escenarios distintos. Boiro contará así con 6 días de celebración continua nos que a música e a tradición volverán a ser protagonistas do verán na localidade.